que si lembro é que xa era noite pecha. Cando se comezaban a albiscar os chalanos, o peirao era xa un fervedoiro de xente, de murmuracións. Así a todo, todos andaban a matinar no mesmo. Que podía ser aquelo que atoparan se non era a Maruxaina? Sí, a Maruxaina. Contaban os máis vellos que a Maruxaina era unha vella de longo cabelo. Logo habían de arribar. Moito peixe deben traer, que aquel chalano ben vos voi a fundido. Os contos seguían correndo de boca en boca. E que se non llos compran, queda con eles. Calcetís, chalano, peixe... E logo non se lan sacar as redes. Habrá que saber o que hai debaixo. Había de vir a Maruxaina por eles, mas todos non tiñan medo. Non faigades caso, a Maruxaina non fai mal ningún. Prendedelle lume! Seu saber e na súa experiencia. Tiña pasado moitas no mar e algúns contaban que mesmo tiña visto a Maruxaina cando era mozo. Vamos a ver. Como vos lo conto, que aquela mesma noite os homes e as mulleres deste lugar decidiron que cada brao había que celebrar unha festa. Viva Maruxaina!